saben perfectamente que el caso de un cero, ¿no? Sí, tiene que movilizar a la gente para iniciar el control. Por centrar desde Montejurado con Puente Ibey se puede bombear el agua desde el embalse de Montejurado, que está justo aquí ya en el SIC, hasta el embalse de Bao, por aquí, con Conso. Porque está consumiendo ahora mismo cerca de 60 megavatios. Arrancar un cero, hay dos temas, ¿no? Primero, Normalmente é a primeira vez que pasa. E aquí nesta central levo desde o ano 2000. Efectivamente, é unha situación especial porque non é vivida, pero sí que é practicada. Quero dicir que, como decía Miguel, facemos simulacros, temos un protocolo de actuación. Entonces, podemos pensar que é unha maniobra controlada, sí, porque está protocalizada, ten os seus criterios. O único que facemos cando se decreta esa situación é seguir ese protocolo con seguridade, por suposto, para chegar ao final, que ao final é conseguir que unha máquina desta central entre no sistema e a partir de aí todo o protocolo, o ético grupo se hacen simulacros, ¿vale? a non ser y a partir de ahí Toma aquí, me grabando aquí. Estamos lo que llamamos planta de